Esta es la carretera Pereira-Estameiga, un vial que conecta diversas parroquias del concello de Mos con la entrada a la autovía. Esta é unha carretera donde pasa, eu creo que máis ou menos a mitad dos habitantes do noso municipio, todo que é a parroquia de Cela, de Pereiras, parte de Sanguiñeda, que teñen que pasar por aquí todos os días para chegar ao seu traballo, para ir a Vigo, para acceder coa autovía. É unha carretera estreita, cunhas condicións lamentables, que, bueno, evidentemente ten moitísimos anos, pero tamén hai moitísimos anos que se intentou poñer en marcha e, ao final, pois sí que houve moitísimas promesas por moitísimos gobernos anteriores, pero que, ao final, non se puxo en marcha. Tivemos a sorte de encontrar, pois, un goberno implicado, como é o que está agora na Xunta de Galicia, que, en canto lle entregamos o proxecto, pois, non tuveron dúbidas en poñer esta obra en marcha. Hace pouco dieron comienzo unas obras que mejorarán esta carretera, dando maior seguridad a los vecinos que aquí residen. Así se mejorará el pavimento, construirán aceras para los peatones y se humanizarán los núcleos urbanos por donde pasa, Pereiras, Pedraucha y San Eleuterio. En total, la Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras invertirá en estas obras más de 1,2 millones de euros. Esta estrada de titularidad municipal, Pereira-Tameigas, donde estamos realizando una actuación en colaboración con Concello, porque hay que señalar que o Concello é o encargado la puesta a disposición dos terreos en primeiro lugar. Por certo, hai que felicitar a alcaldesa, o concejal encargado e os veciños por a súa disposición para que teñamos neste momento máis do 60% dos terreos a disposición. Estou seguro que, pois, conforme avance a obra, atoparemos, pois, a disponibilidade plena para poder completar unha obra que non somente é a millora da estrada, sino a dotación de servizos que nun concello como o de Mos, onde, pois, hai moitísimos núcleos espallados por todo o territorio, é imprescindible facer estas melloras, non? La visita del conselleiro Agustín Hernández tamén sirvió para inaugurar las obras de la plaza del contorno de la iglesia de Santa Eulalia, donde se llevará a cabo la tercera fase de acondicionamiento y pavimentación en el barrio da Rúa. Fuimos a visitar unha actuación de entornos urbanos, donde hemos actuado en casi 100.000 euros para mellorar un entorno de unha zona determinada deste concello. E, bueno, tamén aproveitar para ter unha xuntanza coa alcaldesa e falar de diversas actuacións no concello. Temos, dentro das dificultades orzamentarias que estamos a sufrir, pois, diversas actuacións que, pois, sabemos que é necesario comprometer aquí en Mos. Precisamente, la alcaldesa de Mos, Nidia Arévalo, contenta con la implicación de la consellería, aprovechó la visita de Agustín Hernández para plantearle nuevos proyectos. Por outra parte, tamén lle falei dunha zona de Dornelas hacia Peinador que necesita agua potable e que é unha cometida necesaria e que creo que tamén a Xunta vai a poder, pois, aí botarnos unha man. E, por suposto, de grandes cousas como pode ser ese futuro proxecto que vai a mellorar a entrada de Mos e tamén de Porriño, pero que o territorio de Mos, que é Costilleta, hacia a rotonda da Costilleta, a subida hacia Sangustias, toda a entrada de Mos hacia Redondela. É unha zona, pois, que está descuidada, que está abandonada, que deixa moito que desexar e que creo que con esa visita onde os dous falábamos dunha posible humanización e mellora de todo ese entorno, pois vai a ser unha gran obra que podemos falar dela, pois, a partir dos próximos nos próximos 4 anos. La Xunta de Galicia está realizando una importante labor en el municipio de Mos, donde invierte más de 6,5 millones de euros en infraestructura viaria e hidráulica. A ver si luego podemos ir avanzando.